fe católica está a experimentar unha repunta entre as novas xeracións. Sen ir máis lonxe, o pasado mes de setembro asistimos a un feito histórico. Carlo Acutis, bautizado como Santo Millennial, converteuse no mozo máis novo en ser canonizado. Pouco despois, coñecemos o caso de Pablo Garna, un influencer con milleiros de seguidores que recibiu a chamada e decidiu deixalo todo para ingresar no seminario. E ata a música amosa esta tendencia. A mesmísima Rosalía tira do imaginario cristián no seu último e aclamado disco. Pero as estadísticas son claras. As parroquias teñen menos fiéis e as misas atraen cada vez menos xente. Eu na iglesia non quero saber absolutamente nada, verdad que non. Se hai unha boda, vou, pero non. Por iniciativa propia non é. Para os jóvenes creo que non vamos casi nada. Bueno, eu creo que acabará desaparecendo. E aínda que a fe é algo moi persoal, hai quen se atreve a dar motivos. Hai outras cousas máis que nos dedicamos máis a eles. Pouco a pouco creo que deben de ir modernizándose un poquito. E por que non vai a xente á misa? Para descubrilo, a diócese de Tui decidiu crear unha enquisa e entender de onde ven o problema. Agardan que preguntas como que pensas da igrexa ou por que xa non és practicante lles permitan entender as razóns que hai por trás das cifras. Pois nese cuestionario dicía eu antes, non sei se habrá ou non segredo de confesión, telo nas túas mans, Óscar. Hai moita xente que di que a estatística é cousa de fe e nunca mellor dito neste caso, José Vidal. Estas enquisas que temos aquí é para valorar un pouco a fe e como vemos a fe desde a sociedade. Sí, desde a sociedade, desde dentro da propia igrexa, non? A diocese de Tui Vigo neste momento quere facer como un retrato da socioloxía relixiosa desta diocese, non? E para iso elaboramos unha serie de enquisas nas que pretendemos recabar datos, por un lado obxectivos, e por outro lado subxectivos, e que nos dean unha imaxe o máis diáfana posible da realidade diocesana deste momento. Para obter esa imaxe da realidade, por exemplo, eso que dicíades, tamén mirades hacia adentro, non? Cara adentro, a quen preguntades, por exemplo, a quen facedes este tipo de enquisas? Bueno, son 8 enquisas e están destinadas a grupos diversos. Hai 3 enquisas que son obxectivas, que recaban datos. E estas están destinadas ás parroquias, aos movementos e asociacións laicais e máis ás congregacións religiosas. E logo hai outras enquisas que están destinadas a grupos de persoas, os sacerdotes, os relixiosos e relixiosas e máis os axentes de pastoral. As que máis están chamando a atención de todo o mundo son as que facedes aos non crentes, a xente que non practica, os ateos, por así dicilo. Bueno, non, sí, ateos, dentro do grupo de non crentes entra a xente que se declaran católicos non practicantes, entran personas que recibiron no seu momento pois algún sacramento, pero logo afastáronse da igrexa, entran tamén os ateos, entran personas, indiferentes, non? É un grupo amplo. Parecíanos interesante tamén escoitar e sondear a opinión dos que están fora da igrexa, non? A igrexa ten unha identidade misioneira e, polo tanto, queremos saber que pensan, que opinan de nós, que valoración teñen, e desta maneira, de algún xeito, intentarnos axudar a achegarnos a eles. Desde logo, sí que un achegamento, xa polo menos intentar escoitar a súa opinión, e xa vedes que temos aquí enquisas para dar e regalar, para que todos os puntos de vista queden cubertos e que teñamos unha imaxe real do que pensa, por exemplo, aquí a diócese de Tui Vigo, da igrexa. Amigos, despedimos conexión. Grazas, Óscar. Pois moi interesante non coñecer de preto estas iniciativas. Que lle parece, Antonio? Pareceme ben, pareceme unha boa ocurrencia. E pareceme que empezou por Tui, pero o noso obispo, que é tamén moi creativo e está descurrindo sempre, non tardará moito en facelo tampouco. Pero vese aí vostede non repasando os cuestionarios aí que di a xente... Vamos a ver, eso ben, home, porque ás veces... non sei, é unha cousa moi nosa, moi dos curas solo, dos que vamos á misa, pero hai que mirar, a Iglesia é para todos, ofrece un mensaxe para todo o mundo. Claro, pero a mí iso pareceme sorprendente, porque é como aceptar as críticas, non? Porque, segundo o que nos contaban na diócese, o obxectivo é que a xente lles diga o que non lles gusta do funcionamento,
para tratar de cambiar Claro, ese pero propósito de enmenda, Iso ¿no? calquera persona, calquera grupo que non acepta as críticas non madura, nin sala adiante. Entón, é o que se pretende, supoño, neste caso, non? Claro, pero non vos parece como Sí, sí, a min parece sorprendente? totalmente moi valiente, é unha cousa moi valiente. Bueno, eu son moi fan da diócesis de Tui Vigo porque o obispo anterior, Luis Quinteiro, é familia, amigo, é moi fan do programa Rocío, Ah, que sí? sempre nos ve, mandamos un bico. Anda, pois sí. Entonces, seguro que está detrás desto tamén, porque el sempre dicía, temos que integrar a todo o mundo, e non porque a xente non veña á misa, temos que sabelo por qué, porque a xente marchou, porque a xente non ven. Integrar a todo o mundo e sabelo, pois por deixaches de ir, a veces por costumbre, porque vamos cas modas, somos así, vamos cas modas. Pero agora está volvendo moita xente, eu estou vendo na Iglesia de Órdenes que hai moitísimos nenos que van ao catecismo, moitísimos nenos que facemos as comunións en verano, que hai moitísimo, que igual hai menos bodas que había antes pola Iglesia, hai máis bodas civiles que religiosas, pero as comunións, os bautizos, neso seguimos, e temos que seguir mellorando neso. Pero percibe vostede isto que conta María, Antonio? Sí. Vamos a ver, eu estou nun sitio especial. É dicir, a San Andrés de Teixido ven moita xente, ali creas unha sintonía moi facilmente, non fai falta traballala moito, e ali, eu teño comentado moitas veces con compañeiros e con outra xente, ves que hai fame de Deus. Hai fame de Deus. Estamos tan cansados xa de trangalladas, de vivir unha superficialidade sin xeito nin dreito, que a xente volve e a xente vai, incluso xente que non vai ás súas parroquias, sobre todo homes, porque lles dá máis vergonza porque sempre houve o machismo de que os homes non van á iglesia, quedanse detrás, non contestan sí, á o da misa. porta fumando, sí, En San Andrés de Teixido disfrutan como enanos, porque aí non te conoce naide, rezas, contestas á misa. O que sí que non remonta según os datos que apuntaba María son as bodas pola igrexa, Manel. Eso por qué? Porque ante Deus mellor polo xulgao? Por qué? Que pasa aí? Bueno, é verdade, non sei, eu creo que as bodas non é que sean pola iglesia ou polo xulgao, hai menos bodas. Hai menos bodas. Ora arrimamos. Vivimos en pecado. Arrimámonos, Manel. Non sei se é arrimamos. É pecado eso. Ollo colgado. Eu non sei se é pecado ou non. Pero a verdade que non nos conocíamos, don Antonio non nos conocíamos, coincidimos hoxe por primeira vez, e o comentamos. Xo comentei unha vez aquí no programa. Se o mellor non é por facerlle pelota, se houbera máis don Antonio, seríamos máis xente á misa, porque foi a última persona que me fixo entrar porque estaba ali en San Andrés de paseo, escoito un sermón e dixen, pero isto non é normal na iglesia, isto é unha cousa diferente. Entre a iglesia, que comentei fai un pouquinho, entre a iglesia, a ver que contaba este cura. Dixo, hostia, pois é un cura diferente. É que fai moitísimo un estaba cura. contando cousas da actualidade, cousas que sentías, cousas que vives. Mira, Pois sí, señor. o mensaje do cura é importantísimo. Totalmente. Hai curas que empatan ca xente e teñen as iglesias cheas. E hai outros curas pois que eran como curas máis de antes, ou mellor que eran máis repugnantes, que non falen, que calen os rapaces, que só vides hoxe a misa. Esa xente tira para fora. En cambio, un cura que te integra, que fan unhas asociacións... Que tira de ti, ten que tirar de ti. Ana, unha vez máis, a importancia das persoas. Exactamente. Da igual do que estemos a falar, non? A hora de atraer a xente, non? Eu penso que a Igrexa fai cousas maravillosas, non vou dicir eu o contrario, o que pasa que por ser un pouco a parte máis díscola, tamén é certo que nas igrexas se escoitan cousas que un pois entende que non debería de estar a Igrexa emitindo certas opinións sobre cuestións que todos sabemos, non? Sobre pois o uso do preservativo en África e demais, entón, igual esa modernidade tamén pasa por cousas tan elementais que deixemos de escoitar nas igrexas. Eu son unha persoa que acude á igrexa, pero, claro, hai temas que non se poden cuestionario, rechear, como era o teu amigo da diócese, como se chama? Luis Quinteiro. Pois eso, é un saludo que es Di María que é o termómetro. Foi profesor meu. Ves?